Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Cada día 10 de xuño os portugueses celebran a súa festa nacional. Coñécese como Día de Portugal, mais oficialmente é o Día de Camões de Portugal e das comunidades portuguesas. O día marca a morte de Luís de Camões. Nesta data, en 1580, Camões é coñecido polo seu traballo de Os Lusíadas, o poema épico nacional de Portugal que celebra os éxitos da nación e a súa rica historia dedicado ao rei Don Sebastián, que desapareceu na batalla de Alcázar Quibir en Marrocos. Como curiosidade sobre Camões, podemos contar que partiu a Ceuta en busca da aventura e se alistou na loita contra os mouros. Durante a súa pertenza no exército perdeu o ollo dereito, por iso se lle representa co párpado baixado. Cando volveu, presentou a obra da súa vida, Os Lusíadas, en 1572, recibindo, por iso, unha pensión anual de 15.000 reais por parte do rei Don Sebastián. Representa Os Lusíadas os logros de Portugal, como dicimos, nas exploracións do mundo do século XVI, nos que naquel século o país tivo un importante papel no descubrimento do Novo Mundo durante este século. O poema de Camões captura a esencia desta época dourada por os portugueses, xa que mantén como unha das mellores obras e máis relevantes da literatura portuguesa. A influencia da súa obra é tan profunda que o portugués se chama a lingua de Camões, e os portugueses consideran este día, o 10 de xuño, como unha boa oportunidade para lembraren as súas raíces, para se reuniren e se divertiren. Fanse unha chea de festas ao ar libre, onde a xente sai á rúa, saúda os demais e pasa o día comendo, cantando, bebendo e practicando deportes. O día tamén é celebrado polas comunidades portuguesas por todo o mundo, por exemplo, en Toronto, Canadá, onde os portugueses manteñen unha serie de eventos antigos con afluencias de até 200.000 persoas. Nin que dicir, ten a diáspora portuguesa tamén nos Estados Unidos, no Reino Unido, na Franza, Suíza, etc., con a chea de festivais e actividades arredor do día 10 de xuño, como decimos, de Camões e das comunidades portuguesas. Isto é o que podedes encontrar, a información que podes encontrar na páxina do Consulado de Portugal, neste caso na República Dominicana, é dicir, en moitos dos consulados portugueses polo mundo, falando do Día de Portugal, o día 10 de xuño, que, como decimos, é o Día de Camões de Portugal e das comunidades portuguesas. Hola, boas, como vai a cousa? Todo ben? Eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa, e unha vez máis aquí estades no Galiportus, neste voso espazo express, ao que nos apetece chamarlle Historia e Historias, falando de grandes historias, de grandes personaxes que uniron Galiza e Portugal a través do tempo, Galiza a lusofonía, e tamén destas pequenas historias. Estamos, como non, con o noso querido Abraham Dorraca. Boas, Abraham. Hola, boas, Abraham, ou Abraham a portuguesa sen C no comezo, que senón xa me están chamando outra cousa. Correcto. Abraham Dorraca, aquí connosco na radio, celebrando o 10 de xuño e conmemorando neste Historia e Historias o Día de Portugal. Tamén é un pouco, xa falamos de Camões noutro episodio, a comparativa que sempre nos pide a xente un pouco, falade aí dos feriados, que tanto nos interesa saber. Digamos que hai moitos galegos que non teñen moita idea dos feriados do lado portugués e do significado que eles teñen, e do lado portugués tampouco hai moita xente que coñeza os festivos galegos entendidos no ámbito autonómico. Efectivamente.
E aparte pola trascendencia que teñen a hora de se mover e de esperar encontrar loxas abertas e comercios e demais e ver que non, que está todo fechado porque é feriado. Por que será? Recordemos que evidentemente hai feriados comuns, o 1 de xaneiro ano novo, o 6 de xaneiro só no lado galego, que son os Reis, a Epifanía. A maioría destes feriados que vamos comentar agora son feriados vinculados á religión, ao catolicismo, como é o caso do Venres Santo, da sexta, non? Aí na festividade da Semana Santa, que é común. Moitas veces o xoves, a quinta da Semana Santa, digamos que en Portugal é celebrado o propio domingo de Pascua que pasa por o luns. Sí. Vale? Isto para que teñades unha idea dos feriados da primeira parte do ano. Continuando un pouco ca cuestión religiosa, acontece tamén antes da Semana Santa, non? De Pascua, co tema do intrudo ou do carnaval, non? Que no caso de, creo que este ano foi feriado en todo Portugal, aquí vai por zonas. Vai por zonas, exacto. Eu estaba un pouco acabando o resumo da parte religiosa, non? 15 de agosto sería a Asunción, tamén común en Galicia e en Portugal. 1 de novembro, Todos os Santos, común en Galicia e en Portugal. 8 de decembro, Inmaculada Concepción, común aos dous lados do Miño. Non celebran a Constitución, non. 25 de decembro, Nadal, común tamén entre Galicia e Portugal. E agora veñen os matices que tanto nos interesan neste Historia e Historias, non? O que comentas, 6 de decembro, Constitución Española, evidentemente, non se conmemora do lado portugués. O día 1 de maio, que me faltaba, que non ten vinculación religiosa, sí que se conmemora, o Día do Traballador a un e outro lado. Xa estás rindo por aí porque xa estás argallando o que... Sí, non, porque o 6 de decembro é a Constitución Española 5 días antes e a restauración da independencia de Portugal. Agora vou con iso. Por iso non celebran a Constitución. Correcto, agora vou ca restauración. Simplemente, agora que estamos no mes de xuño, falamos do Día de Portugal. Tú crees que a comparativa sería co Día de Galiza outra vez, vinculado co Apóstolo Santiago, a versión religiosa, o 25 de xullo sería o máis parecido ao 10 de xuño en Portugal? Pudera ser? Nós teríamos o desdobrado. No 17 de maio e o 25 de xullo. Vale, portugueses que nos estades a ouvir, no lado galego temos dous, digamos, feriados nacionais, como é o Día de Galiza, o 25 de xullo, e as letras galegas o 17 de maio, que acaba de pasar, que se representa, que se quere dar a coñecer nas letras galegas? Pois celebrar precisamente esa existencia e subsistencia do galego ao longo dos séculos, non? Nacendo con esa efeméride do que non é, pero a nivel de crenza popular, pois é a obra fundacional do resurximento da lingua galega, non? De Cantares Gallegos de Rosalía. E precisamente pois ver esas 1000 primaveras máis que non sei se as chegará a ter o galego na Galiza, non? Pero esas coas que soñaba o Xío Novoneira. Entón, claro, como temos ese Día de Portugal, máis que tamén ten ese contexto, non? Tamén do ámbito lingüístico, non só de Portugal, senón de todo o que ten a ver pois coa difusión do portugués, sen entrarmos no tema de como é que se difundiu o portugués polo mundo até ser a segunda lingua máis falada. Non, minto, a lingua máis falada do hemisferio sur. Sí. Pois no caso galego temos as letras galegas, non? Para esa celebración máis, se callar, lingüística, e depois pois todo o que ten ese contido do 25 de xullo como Día Nacional, non? Da Galiza. Sí, porque o 10 de xuño do lado portugués efectivamente ten esa alusión tamén literaria, como Cantares Gallegos nas letras galegas sería aquí Camões con ese poema nacional. Evidentemente os contextos son diferentes, non? De constitución do Estado-Nación, desa visión idílica un pouco dos Lusíadas e da figura de Camões, mas tamén esa cuestión literaria. E despois tamén hai que dicilo todo, o Día de Portugal durante a época salazariana ou salazarista foi o Día da Raza. O día, claro. Isto vennos un pouco a alusión do 12 de outubro, que non o comentei, que é día feriado na Galicia por cuestión estatal, o Día da Hispanidade, sería un pouco aí no PAC do Día de Portugal, non? E que tamén se lle chamou o Día da Raza na época da ditadura. Sí, porque estaban contrapondo a Cachena
coa, non sei, a comiura, non? Así, o tema da raza taurina. A raza cachena, quen dera unha cacheniña esta hora. E do lado portugués, un pouco analizado as letras galegas e o Día de Santiago, 17 de maio, 25 de xullo, hai que, eu creo, se che parece, tocar 4 paus. Un sería o 10 de xuño, como estamos comentando nesta época, o Día de Portugal, sí. Camões e as comunidades portuguesas, que sempre foron tan destacadas no estranxeiro, non? A cuestión da emigración, que tamén vai aquí no PAC. E depois 3 datas máis. Unha sería o 25 de abril, sí. A que tamén xa fixemos alusión ben veces. No 24 cumplíronse os 50 anos desa Revolución dos Cravos, que eu penso que pouco máis ten que engadir, simplemente que é o Día da Liberdade, que non é pouca cousa. Efectivamente, sí, que normalmente sobre todo, pois iso, fora de Portugal damos simplemente o nome popular de o Día da Revolución dos Cravos, non? Mais como día feriado, pois é o Día da Liberdade, non? Da fin do Estado Novo. Ainda que semella despois das legislativas que ainda lle vai chegar un Estado novísimo. Novísimo. E despois hai 2 feriados que sí que penso que son os máis descoñecidos, xunto con posiblemente o Día de Portugal, digo, do lado galego, que son o 5 de outubro, o Día da República, e o 1 de decembro, o Día da Restauración da Independencia. Certo. Coméntanos, Abraham, que son estas dúas datas no contexto portugués. Pois son dúas efemérides. Vou comezar polo que ven despois no ano, que é o da restauración da independencia, por seguir a liña cronolóxica, porque durante a época moderna houve un momento moi querido pola xente en Portugal, que é o goberno dos Filipes, do segundo, do Filipe II de Habsburgo, terceiro de Habsburgo e cuarto de Habsburgo, que en Portugal eran primeiro, segundo e terceiro. Primeiro, segundo e terceiro, sí. Desde Filipe II até o cuarto, que era chamado Rei Planeta, non? Aquel que non todos os seus territorios non se puña o sol. Era así, daba igual que houvese un apagón, non se puña o sol. O caso é que o 1 de o 5 de outubro. O 1 de decembro, de 1640 comeza pois unha revolta que dá inicio á guerra coñecida como Guerra de Restauración do lado portugués, Guerra de Independencia de Portugal do lado do Reino de España, que durou bastante tempo, porque prolongouse desde 1640 até 1668, no que se asina pois o Tratado de Lisboa, polo que se recoñece pois esa independencia definitiva de Portugal. É dicir, consta 1640 a restauración de independencia, mas eso sería a data inicial do conflito que dura 2 décadas. E que xustifica pois a aparición de estruturas con forma de estreliña, quitando as fortalezas grandes que coñecemos xa, non? Como pode ser Castelo de Monterrey, Chaves, Valença. E vemos algunhas, pois, por exemplo, cando vamos polo monte Porverea, perto da Raya, e hai ali unha cousa enterrada que era pois un fortín dese contexto belicoso, non? E que acontece despois desta restauración da independencia? Pois que comeza un inicio, un período de monarquía portuguesa, acho que desde o inicio xa coa Casa de Braganza, e que se prolonga até o 5 de outubro de 1910, cando pois da man do Partido Republicano Portugués nese momento, tendo como líder, non, pois a figura de Teófilo Braga, que xa falamos del, falando da etnicidade galaico-portuguesa, xa é comentado. Efectivamente, pois Teófilo Braga deuselle por cantar aquilo de ai Manueliño del alma e tal, e pois que Manuel II tivo que acabar en Londres, porque se proclama pois a República Portuguesa, con todos os avatares que foi tendo ao longo do século XX e o que levamos de 21, mas que desde ese momento pois é república. Non debemos esquecer que se no caso español a dictadura de Franco oficialmente era como unha especie de rexencia, non? No caso portugués, pois era unha ditadura con forma de durante o Estado Novo, pois con forma de república, non? E dai pois que tivese aínda pois esa Guardia Nacional Republicana e demais durante o propio Estado Novo. Que pasa? Que a monarquía portuguesa non acabou.
porque temos dunha banda pois Manuel II, o pobriño ali en Londres, pois estaba como pretendente, aínda estivo María III como pretendente, e hoxe hai un pretendente desa liña, non, dos Braganza, que é Rosario Poidimani, desde o 87 pretendente, pero reclamando, pero aínda hai os pretendentes da liña miguelista, que sai da Guerra Civil Portuguesa, e temos pois iso tamén da Casa de Braganza, pois a Miguel de Braganza como Miguel I, despois de perder esa guerra civil. Mais na actualidade, desde o ano 76, temos a Eduardo Pío de Braganza como Eduardo III, pretendente ao trono de Portugal. E lembrade, para aqueles que nestas últimas semanas escoitastes o episodio sobre as eleccións portuguesas, a análise fantástica que realizaran Diana Pinto e Anxo Lugilde, que hai un partido popular monárquico. En Portugal hai, digamos, unha pequena escisión dentro desa alianza de dereita chamada Alianza Democrática co Partido Popular habitual, un pouco na comparativa co Estado español. Tamén hai un Partido Popular monárquico, hai un pequeno toque aí monárquico que aínda está, bueno, digamos, sí, un pouco residual, mas hai sí, esa reivindicación. Sí, efectivamente. Quen nos dixe, tal vez dentro de 2 anos, pues, en vez de haber implantación da República, hai restauración da monarquía, non? Restauración da monarquía. Que aí sí que tamén iso, o panorama político portugués a nivel de partidos, pois tamén ás veces leva enganos, non? Porque no caso español, por exemplo, o Partido Socialdemócrata por excelencia é o PSOE, mas resulta que o Partido Socialdemócrata portugués está dentro do Partido Popular Europeo, non? Ou coa liga co Partido Popular Europeo. Correcto, é un partido de centro liberal. O PSD, é verdad, o PSD, que sería aí a correspondencia co PP. Bueno, pois que vos quede clariño aqueles galegos que nos estades a escoitar. 25 de abril, 10 de xuño, 5 de outubro e 1 de decembro, e se hai que anotar esas datas. E moi importante, para ir comer o bacallau. Dentro de cada data, o almozo é o mediodía en Portugal e o xantar é a noite. E o almozo na Galiza é a mañá, o xantar o mediodía e cellamos a noite. Aínda que hai algunha zona aí perto da fronteira, teñen aí, sí, pero algún de Lobios e algún de Xerés. Coñezo moitos casos que reservaron para xantar. Eso. E chegaron un bocadiño cedo. Exacto. E despois, evidentemente, se falamos da cuestión de Porto e Lisboa, tamén hai que nomear as festas do Santo Antonio de Lisboa e o San Xoán do Porto, que evidentemente cada zona ten a súa... E que se en Lisboa se pide un imperial, en Porto queda máis fino. Por fin nos quedamos nós. Lembrade, aquí estamos con máis e mellores contidos no Galiportus, historia e historias, explicando pequenas cuestións como tamén os feriados neste 10 de xuño, Día de Portugal. Historia e historias. O voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.